boas noites a todos e a todas. É un honor darlles a benvida a este festival que, como xa saben, pois ten esa nobre finalidade de financiar o material para unha escola en Perú. Antes de nada, gustaríame citar a Marilyn Monroe e decirles que esperamos ser queridos por vostedes, só por vostedes e por ninguén máis que vostedes. Porque son o noso público de corpo presente. Bueno, de alma tamén, se a gente se sinte mal ou algo, unha sala tan grande, malo será que non haxa un médico. Agora dirán, xa está aquí o rapaz este, guapo e graciosiño de Siena. Non terán outro? Pois non, é iso que hai. Eu non douto máis. Que conste que de guapo non o dixo eu, que mo dixo miña mãe antes de salir da casa. Agora que ollo, amigo negro, estilízame moito e depois non son imitado que aparente. Claro que tamén me dixo miña tía que non pintara o parco e ao final. De todos modos, promete ser esta unha noite variada, che de ritmos e estilos totalmente diferentes. Na que iso sí non cobrou nin o apuntador, porque aquí estamos todos dunha maneira totalmente altruista, entregados á causa. Agora quizáis se pregunten, como me enganaron a mí, mozo capitalista con talento en alza, para meterme neste rollo? Pois si eu un día camiñando pola calle, bueno, pola rúa de Jaleco Normativo, non ia dice calle, e veo un día camiñando pola calle, camiña mochila colgada dun ombro na máis, que parece que queda máis bueno, ainda que depois, claro, vas canjando deste lado, compensas contra outra e parece que levas un saco de patatas. Pois iso, que veo pola calle, cando unha man extraña, violadora do meu espacio terrenal, majara por un brazo, e me pregunta, perdona, eres Ismael? Claro, é un que está acostumbrado que antes de salir da casa lle dixa, ollo, cae moito degenerado suelto, pois pensa, socorro! Efectivamente, era socorro. Da noite, porque está claro que todo bo gallego non diría socorro, diría algo así como ai, Dios mío, acudime! Como tamén acudistes vosos aquí, o que está claro é que non para oírme falar a mí, así que, miña xente, o show debe continuar. Ben, e comezamos a velada con xente da casa. A continuación, sobre o escenario, o coro do IES Virxe do Mar acompañado polo grupo de gaitas do Liceo e despois deles Álvaro Ruller, o pandereteiro máis novo do mundo e a familia Romero. A familia Romero, espérense ustedes, por favor, que hai que dar referencias. A familia Romero está composta por un importante número de músicos consagrados. E Álvaro é o máis novo deles. E o único que lles pode dicir é que ven petando fuerte ca pandeireta. Así que, sen máis dilación, un forte aplauso para o coro do IES e o grupo de gaitas do Liceo.